Bueno, primeiro xa era hora. Benvido o Goberno Central á normalidade, o que Galicia fai todos os anos en tempo e forma e puntualmente, incluído este ano no que estamos. Como agora no Goberno Central se ten convertido todo un acontecemento, cumplir a lei, que é elaborar os presupostos cando a propia lei di, eu me alegro de que colla un pouco as formas que en Galicia temos normalmente. Iso é o primeiro. Para funcionar ben hai que ter orzamentos, e agora que empezan a facelos, que millor ocasión que ese compromiso de convocar o Consello de Política Fiscal e Financeira para falar do financiamento autonómico. Agora é o momento para que xa aparezan recollidos nos orzamentos do ano que ven. Eu témome que o que teñen claro que van recoller son os compromisos cos territorios que lles interesan, os compromisos que garantizan a continuidade na Moncloa de Pedro Sánchez. Bueno, pois ese é o que non deben facer, e sería unha magnífica mostra de normalidade institucional, de respeto á igualdade entre territorios, de cumplir, en definitiva, co deber que ten que cumplir un presidente do Goberno de España, que é convocarnos ás comunidades autónomas e o Consello de Política Fiscal e Financiera, empezar a falar de financiamento no momento en que o Estado empeza a facer os orzamentos que teñen que reflexar ese financiamento autonómico novo.